O Partido Popular de Vilagarcía acusa ao goberno local de falta de transparencia e de non facilitar a participación cidadá e da oposición. A formación encabezada por Ana Granja xustifica as súas acusacións advertindo que o equipo de Varela non responde ás solicitudes rexistradas e, cando o fai, soe facelo fora de prazo. Nosotros hemos presentado montones de escritos, solicitudes que metemos por registro de información y en la que es lo mismo. Llevamos años en donde no se nos ha contestado. Y bueno, puedo deciros que en lo que va de año, en el 22, solamente se nos contestaron a dos. El último fue en febrero. Dende o PP consideran alarmante que o goberno local non responda a temas tan importantes como o problema da titularidade do campo da Fonte de Faxilde, a actuación na Rúa Meixeiras ou o cambio do nome do Instituto de Carril. También le preguntamos los plazos para la obra eterna que tenemos en Carril, en donde tampoco sabemos ese albergue, cuándo se va a terminar, si está terminado, qué informes avalan el que sigan trabajando, es decir, todo eso no sabemos nada. Os populares tamén critican a xestión que o goberno local fai da páxina web, denunciando que leva sen actualizarse dende hai anos, o que demostra, segundo os concelleiros, o deixamento e a desidia do equipo de Varela. Si realmente es desidia o dejadez, ou es algo premeditado, algo consensuado y algo con un objetivo claro, que es ocultar determinada información. Porque ya no solo hablamos de datos de contacto o datos de los concejales, sino que si hablamos de los sueldos públicos, la cantidad que cobra el alcalde, su gobierno, sigue desactualizada desde la anterior legislatura. Por lo tanto, cualquier persona que quiera consultar cuál es el sueldo del alcalde, en este caso, cobra un 10% menos de lo que en realidad cobra. Tamén piden ao goberno local, aínda que non sexa obrigatorio, que informe da súa axenda e dos custos que supoñen as diferentes actividades que realizan. Y todavía es peor, no sabemos los gastos que esto acarrea, porque es cierto que meses atrás y tiempo atrás sí que lo publicaban, pero desde hace un tiempo no tenemos constancia en qué se gasta el dinero municipal. Cuánto están costando estos viajes, por ejemplo, cuánto costó el viaje a Matosiños o las jornadas de movilidad en el Senado. Nosotros no tenemos conocimiento en qué lo gastan y cómo lo gastan. Por todos estes motivos, o Partido Popular levará este xoves unha moción a pleno baixo o nome Implantación de medidas da mellora da transparencia municipal e da participación cidadá.